Abel, Juan ou Javi son algúns dos actores que subirán ao escenario o vindeiro día 25 de abril na celebración da Gala de Inclusión Social que leva adiante cada ano a Fundación ANADE de Lugo. Alí entregaránse por 9º ano os galardóns que premian a labor de destacados persoeiros ou entidades que loitan a prol da inclusión das persoas con capacidades diferentes. Neste ano os premiados son o actor Javier Gutiérrez, que vamos, archiconocido, pero seguro que soará moito a xente pola película Campeones. O outro premiado é a Federación Madrileña de Deportistas con Discapacidade Intelectual, que está facendo un traballo encomiable a prol da inclusión de deportistas. A entrega de galardóns terá lugar no transcurso dunha cea no restaurante Os Robles. Este ano coincidirá coa celebración do 15º aniversario da creación do grupo de teatro Os Pinchacarneiros, unha asociación que ten percorrido toda a xeografía cos seus espectáculos e na que as persoas que a compoñen desenrolan a súa liberdade. Sí, hace ya 15 años que estoy aquí. Bueno, porque me gusta hacer gestor, ganar premios de Goya, Oscars. Somos como más un amigo, yo lo considero como si fuera mi segunda familia. Unha familia que se ten moi en conta no organismo provincial. As institucións somos responsables en primeira persoa, ou debemos selo, de estimulalo para que sexa real. Por qué? Porque axuda a visibilizar que a normalidade é o escenario no que todos debemos desenvolvernos. As entradas xa están á venda e poden adquirirse no correo electrónico angelesfmaira@gmail.com e nos números de teléfono 679 86 1823 e 696 11 8762.